Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe teño o enorme atrevemento de poñer voz a un grande da poesía, Xosé Carlos Ulloa García, co que me honro compartir espazo no grupo cultural Nós, a xente do redor, nos regala no número 14 da nosa revista esta maravilla que titula A miña dea dama. Esta mañán negra e triste, quero preñar os meus beizos cos teus beizos. Quero dibuixar con absoluta precisión a cartografía do teu corpo. Necesito coñecer todas e cada unha das túas costuras íntimas para nomealas nesta armoría muda de palabras silentes. Ao trasluz observo a túa envoltura que te engalana. Observo a túa beleza cegadora, exquisita e celestial, mentres nos meus oídos o gravitar do silencio segue facendo ecos. Eu, nos meus pensamentos nómades, escapo contigo. A inspiración celta, as deadamas, as deusas nais. Ti, miña Brigitte, a miña deusa do fogar, a miña deusa da familia, o bastión do meu ser, da miña esencia e da miña vida, inspiración dos meus sonos e musa da miña poesía. Ti, miña cima, miña eminencia, miña encumiada, miña exaltada, acércasme tamén a Morrigan pola estimulación que provocas en min. Ti, miña musa, miña inspiración, meu lirismo, miña vehemencia, miña pluma, miña dea dama, miña deusa madre, miña deusa amante. Vexo en ti a Épona, a deusa da saúde, a deusa da natureza e dos cabalos. Porque ti, miña Moira, es a máis bela das amazonas. Ti, miña Épona, miña paz, miña serenidade, miña calma. Presinto en ti a Morgana, a Dana, a Brígida, a Eriu, a Belisama, a todas e cada unha. Presintoas na túa imaxe, na túa valentía, na túa liberdade, no teu vigor, na túa fermosura, en ti toda, no absoluto, en ti, miña dama deusa, a miña celta dea dama. Gracias, Xosé Carlos.